Bueno, Alberto, que tal? Boas noites. Hola, boas noites, moi ben. Menudo debut, non? Sí, complicado, pero bueno, moi contento polo debut, neste campo increíble, encima con vitoria, pois moi contento. Como te topache? Pois ao principio nervioso, pero os meus compañeiros sempre me axudan e desde que entrei me apoiaron e calmáronme. Agardabas disfrutar de minutos nun escenario como diste como Balaídos? Sempre estou preparado por se hai a ocasión de entrar e ter que aportar ao equipo e foi hoxe un día increíble nun estadio increíble. E tocou apretar os dentes, non? O Fortuna nos últimos minutos empuxou, facedes o segundo tanto e despois hai que meterse aí atrás e defenderse con uñas e dentes. Efectivamente, tocaba eso, tocaba aguantar, sacar auga e fixámoslo moi ben. Bueno, a vitoria que vale o seu peso en ouro, non? Son algo máis que 3 puntos dada a clasificación, gañades o Colaverás. Balón de oxígeno tremendo, vamos. Sí, moitísimo, son máis que 3 puntos, moito máis. Seguro que ese vestiario cambia con respecto do Fortuna, non? Que están amolados, aí seguro que había, non sei se Sí, festa. moita felicidade e con moita confianza. Agora pensamos en Ponferradina e a por eles tamén. Agardas con Míster, empece agora a contar contigo, que sigues disfrutando de minutos. Hoxe demostrache que estás aí, non? Sí, eu vou seguir traballando por o que chego. Se en algún momento ten que contar conmigo, eu estou sempre disponible.